Vou eu ser quem explicar que quero expressar aqui neste caso, porque seria desvelar o mistério. Tem um relato, um conto, e aí está. E cada um de vós, pois seguramente, já viu o relato e já viu o conto. E já viu um relato muito melhor que o do pintor. E isso é muito importante. O que sí quero deixar claro que é unha festa, é unha quermese, é unha festa de ritmo e de cor. E aí se ven unha serie de símbolos que son os que fan o relato. Vense tamén catro ventanas, catro fiestras. Cando me dixeron que tiña que levar isto catro fiestras, quedei un pouco perplexo, porque isto, que é un boceto, isto vai ser unha vidreira. Eu concibín isto como unha vidreira. Eu concibín isto como unha vidreira no alto aquí da Insua dos Poetas, para calá en riba, onde hai moitos castiñeiros e ourizos. Eu sou namorado do Carballo Vieito, pero tamén son dos ourizos e dos castiñeiros, porque nas aldeas os castiñeiros estaban ao lado da casa, e tiñan as castañas, os ourizos, e cando se enchía de froma, desa froma amarela, pois sintonizamos moito desde menos co castiñeiro. Entonces, eu gostaríame que estuvese ali de fondo os castiñeiros, que hai alá arriba. Entonces, aquí estas fiestras. E agora estou encantado de que teña estas fiestas, porque a través desas catro fiestas, que son importantes poñelas para que entre o aire e non rebente o cristal, porque senón o cristal empeza a vibrar e rompe a vidreira, que a vidreira irá entre dous cristales, irá como un sándwich, hai dous cristales fortes por un lado e por outro, e o abaneo e a vibración pois rompería a vidreira. Entón, aquí, a través desas catro ventanas, pois ven os verdes. Ven os verdes que son o complemento dos vermellos, por eso puxen moitos vermellos e moitos naranxas. E os verdes que vedes aí do fondo, pois son máis fermosos, porque o complementario está no cadro. E non só é eso, non só é a cor da vexetación das árbores, sino que tamén aquí, ahora nesas ventanas, que ali será un pouco máis grosso, pois pousarase aquí na esquerda unha bovela, preciosa a bovela, con un colorido fantástico, pousarase unha pega, a pega dos animales máis listos e máis fermosos, blanco e negro. Era a pega, a mí sempre me encantou a pega, aunque está un pouco desprestixada. Pero é moi difícil que ver unha pega morta. Por que? Porque é moi lista. Pero nunca vai por aí. Despois as carrizas, os chascos, os pardaos, noutra ventana, e na ventana a lá de arriba, pois para min, o paxaro máis fermoso que temos aquí en Galicia, que é o lurbión. Que é o lurbión? Pois o lurbión é como se chaman en bóveda de Amoeiro, os chavos de Amoeiro, ou a o ourolo. O lurbión é amarelo e é negro. O lurbión é un paxaro bastante grande, non é pequeno. E o lurbión sempre está na cima das árbores. Desde lá toca, canta. O escoitar un concerto de lurbión, de dous lurbións, na cima dun carballo, na cima dun castiñeiro, penso que o mismísimo Pavarote, que sentiría unha grandísima envexa. Por qué? Porque é unha cousa única sentir, escoitar un lurbión nunha noite ou nun branco. Xa empezaron a escoitar a música, estes símbolos que están aquí, a música fermosa do cuarteto que teño aquí, e van a escoitar moitísimas máis músicas durante... Thank you.